A promoción da oferta náutica galega levou a semana pasada a portos de Galicia ata Irlanda. A delegación desenvolveu unha apretada axenda que arrincou cunha reunión en Tour España en Dublín para analizar o potencial do mercado náutico con turoperadores. A seguinte parada foi o Royal Irish Yacht Club, Donde imos a facer unha presentación que ten que ver coa oferta promocional da náutica galega e tamén falar de proxectos de ámbito europeo que estamos desenvolvendo con outros socios da nosa comunidade autónoma e outros socios do conxunto de Europa. No caso de Galicia, de xeito singular, coa Asociación Galega de Actividades Náuticas. A acción promocional de Portos de Galicia tamén levou a delegación a dous importantes puntos da náutica irlandesa, o Royal Cork Yacht Club, o máis antigo do mundo, e o Kinsale Yacht Club. Teño que facer unha valoración necesariamente positiva porque os actos que tuveron lugar estuveron cheos de xente moi interesada, xente que facía preguntas onde amosaba o seu coñecemento da realidade náutica de Galicia e que ao mesmo tempo quería coñecer novas posibilidades á hora de programar a súa estadía con motivo das vacacións. Segundo explican dende Portos, o irlandés é un mercado importante e exixente no que Galicia xa ten gañado un pequeno espazo entre os cruceiristas. Así as cousas, a intención do ente autonómico é conseguir que a súa presenza siga medrando. Cando miras a xeografía de Europa, Irlanda está preto de Galicia, tan só unhas 500 millas. E para moita xente é o primeiro destino para desfrutar dun pouco de sol, dunha fantástica comida e de fantásticos viños. Ademais, é máis barato que Irlanda. É moi importante traer esta información ao público irlandés. E o que queremos é seguir incrementando esas cifras que por unha cantidad de 9.000 embarcacións en tránsito chegaron no pasado ano 2017. Decía tamén que falaremos de proxectos europeos nos que estamos traballando, que están xestionando de maneira máis destacada do proxecto Ecodestín. Dende Portos non desbotan empregar o vindeiro ano Xacobeo 2021 como reclamo. De feito, xa mantiveron os primeiros contactos para organizar unha travesía náutica para conmemoralo. A axenda en Irlanda completouse con outras accións, como o encontro que mantiveron no Cork Institute.